Señoras y señores, muy buenas noches. Bienvenidos a esta nueva edición de Galicia Opina. Desde su derrota en las pasadas autonómicas, el bloque nacionalista galego está inmerso en un ejercicio de reflexión sobre las causas del fracaso electoral. Por el momento, y hasta la Asamblea Nacional del mes de marzo, las caras de los máximos dirigentes nacionalistas siguen siendo las mismas, aunque no son pocas las voces que piden una renovación. Hoy está con nosotros una de esas voces que piensa. Que deben abrirse paso nuevos rostros en el nacionalismo gallego. Olaya Fernández Dávila, portavoz del bloque nacionalista galego en el Congreso de los Diputados en Madrid. Buenas noches, se ven gracias. Como siempre, me acompañan en esta mesa cuatro profesionales del periodismo y de la comunicación. Está al lado de la señora Fernández el periodista y director del periódico semanal eh, lunes a viernes, Alfonso Ribeiro. ¿Qué tal, Alfonso? Muy buenas noches. Buenas noches. noches. En el otro extremo de la mesa, nuestro colaborador ya habitual, Luis Villamor, periodista, analista político. Luis, bienvenido, ¿qué tal estás? Buenas noches. Bueno, A su lado la delegada de la Agencia EFE en Galicia, Ana Martínez. Ana, ¿qué tal? Buenas noches. Hola, ben, bueno, y a su lado nuestra colaboradora también ya habitual, analista política y económica María Méndez. ¿Cómo estás, María? Muerta de frío, en un día gélido, M ¿Eh? más bien, casi casi. Le agradezco también que haya llegado y que haya llegado a la hora porque ha sido un día difícil para moverse en las carreteras eh, gallegas. Señora Fernández, el bloque nacionalista galego <laughs> perdió en las últimas elecciones alrededor de 125.000 eh, votos. Eh, sin embargo, los líderes, los máximos líderes de la formación siguen estando ahí dando... dando la cara. Usted no cree que el electorado espera unha renovación en cuanto a sus dirigentes? Bueno, eu decir o que espera el electorado moi claro no goteño, ¿no? porque non fixemos unha encuesta destas de cualitativas que se chaman, pero sí que eh, se fixo, no venega un proceso aberto a simpatizantes e, polo tanto, un proceso que tiña como objetivo recabar a opinión tamén da xente que non forma parte da estrutura orgánica do Benegai, que, polo tanto, non podía dar a súa opinión no, no que era propiamente o bloque. No? E, polo tanto, aí se recolleron posicións e tamén se reflite eh, de acordo concretamente a un documento eh, da, da comarca de Vigo a pluralidade eh, do electorado do Venegá que coincide tamén coa propia popularidade do BNG, e, polo tanto, aí eh, sí se valora necesario cambios, e cambios, evidentemente, que teñen que ver con as caras, pero non solamente con as caras, sino non é cuestión de que cambie un portavoz nacional, é cuestión de que cambien, eh, digamos, de maneira clara unha dirección para que eh, a organización teña un futuro eh, Ainda que políticamente tenga una definición concreta, que a dirección tenga una dinámica de funcionamiento que le permita eh, abrir unos caminos que en este momento parece que non, non está aberto, no están muy abiertos. A su juicio, ¿qué hace falta para que el bloque nacionalista galego recupere eh, la credibilidad ante su electorado y recupere esos votos perdidos? Porque las encuestas últimas tampoco son muy positivas. ¿no? Recientemente, este fin de semana pasado, tuvimos la encuesta de sondaje y tampoco eran buenas. Se mantenía, pero pero no, non no recupera votos. No, eh, eu creo que é o fundamental para que o Venega poda recuperar votos e que ten que recuperar organización e non é que, bueno, un proceso que houve onde se foi xente teña que volver, que tamén, sino que o que hai eh, funcione, sea dinámica, que haxa unha militancia ilusionada, eh, disposta a sair do BNG a defender as posicións políticas do BNG na sociedade. Eh, unha militancia que esa ilusión lle permita, pois eso, enfrontarse ás diferentes posicións, incluso as críticas que poida haber hacia a organización, pero que este en condicións de defender esas políticas. Eh, eu sempre dicen que que o bloque nacionalista galego fora abrindose unha posición na sociedade galega foi grazas a ese empuxe que a propia militancia daba, a ese boca a boca que eh, a militancia do BNG estaba a, a facer en Galiza. Eu creo que nestes momentos eso lle está a faltar o BNG e eu creo que é unha das cousas que o BNG ten que de alguna maneira retomar e reforzar esa dinámica, é a organización e eso para que funcione a militancia como fixo en outras épocas, é fundamental a ilusión. É fundamental ilusionar a militancia, que a militancia teña ganas de ir ás asambleas, que a militancia teña ganas de dar a súa opinión. E iso no creo é o caso neste momento. Eu, eh, a miña percepción é que non hai esa ilusión que hubo en tempos e que facía posible todo eso, non? Uh -huh. Hombre, a ver, a situación vivida non somente no último ano, sino nestes últimos anos, pois eh, non foi a máis eh, boa para unha organización política que ten que transmitir eh, alegría tamén uh -huh. e que ademais ten que ter unha militancia disposta a dedicar moito tempo do seu tempo libre. Hai que ter en conta que a militancia do Bloque Nacionalista Galego é unha militancia que traballa nas horas libres que lle deixo te, o seu traballo e que, polo tanto, tenllo que restar a súa familia, ao seu ocio, a súas relacións eh, de amistade e para eh facer ese traballo hai que estar moi moi ilusionado co proxecto. E eu que fixen eso durante moitísimos anos e con unha época como a dos anos 80, onde non había tempo absolutamente nin para amigos nin para ocio. En cambio, por exemplo, a miña valoración desa época é moi positiva porque a ilusión era moi grande. E digo 80, digo 90, non? Pero estamos a falar de que o BNG ten eh que eh ser unha organización que incorpore xente nova. E a xente nova con ese empuxe e esa ilusión que tivemos aquelas persoas Que lleguemos ese impulso venegano a los años 80 y 90, ¿no? Eso me da la impresión de que es lo que está sucediendo a lo mejor en Aje, ¿no? Es decir, mi, mi, mi siguiente pregunta iba en ese sentido. Desde que se inició esta novena legislatura, el bloque nacionalista Galego se ha posicionado claramente en una alianza con con Aje, con la formación que lidera José Manuel Beiras. ¿No temen ustedes que esta política de alianza les haga a lo mejor ser absorbidos por esa formación? Bueno, eu creo que eh, o BNG mm, en determinados momentos necesariamente ten que facer políticas de alianza cando hai que defender cuestións eh, concretas, non? eh, sobre todo nesta situación donde os dereitos sociais das persoas, a economía en xeral e, polo tanto, eh, o desemprego que se está a xerar no noso país, necesita que haxa unha forza que eh, defenda políticas alternativas a a esta situación e esa forza ten que estar baseada na unidade de todas aquelas que entendan que efectivamente esa política alternativa é necesaria. Por iso que as alianzas son imprescindibles nun momento como este e a veces eh, con AGI outra outras veces máis alá incluso. ¿no? Uh -huh, pero, sin embargo, insisto, como explican, Estos por exemplo... Estes sí? días, por exemplo, a raíz de algúns acontecimentos no Parlamento de Galiza, as tres forzas de oposición teñense posto de acordo uh -huh. para eh, plantexamentos comuns. ¿no? Sin embargo, volviendo a la, a la encuesta que se publicou este fin de semana En, en un periódico de Galicia, la encuesta de Sondage, A mí me llamaba la atención que dentro de, la, de, de las propias fuerzas del bloque nacionalista galego se valorase más la imagen de José Manuel Beiras que sus propios líderes políticos, como puede ser Guillermo Vázquez, el portavoz, o Francisco era el líder del grupo parlamentario. ¿Cómo explica usted eso? Bueno, a ver, Xosé Manuel Beiras eh, é unha figura no que a política de Galiza que non é cuestión de facer comparacións entre esta persoa e outras persoas, non? igual que en outros momentos históricos, en outros partidos tamén ten pasado que hai líderes que siguen sendo eh, incomparables, quero dicir, non que sean incomparables, sino que non hai... Eh, que facer esa comparación porque as persoas son completamente distintas. E hai unha cousa que, que certa, é que Xosé Manuel Beiras ten un valor, sobre todo, un valor, eh, digamos, de, desde o punto de vista da súa capacidade intelectual, eh, da súa rapidez no que a mensaxe política e, sobre todo, Pues unha persoa que ademais dos anos que ten, é dicir da súa idade, siga a ter un espírito el antes eh decía adolescente, supoño que o sigue defendendo e iso é importante para conectar, ¿no? Dicir, eu creo que non é cuestión de facer unha comparanza entre eh Xosé Manuel Veiras, Guillermo Vázquez, Paco Jorquera son persoas diferentes. A un ya, pero es llamativo que a... desde la propia militancia del bloque nacionalista galego se esté reconociendo mejor la figura de Beiras que la figura de su propio dirigente político. ¿no? Bueno, y que Beiras, eh, como digo, tenga una capacidad de liderazgo. Mm. Eh, que evidentemente ha manifestado y dónde está. Uh -huh. Bien, hace unos días, la semana pasada, ha registrado usted en el Congreso de los Diputados, junto con Izquierda Republicana y Amayur, una propuesta de ley para reconocer el derecho de autodeterminación. Con esta ley entiendo que se evitaría la reforma de la Constitución. Eh, mi pregunta es, ¿el próximo objetivo cuál sería? ¿Plantear un referéndum de independencia en Galicia? A ver nos eh, asinamos unha proposición de lei que ten como xeto que se traspoña a ordenamento xurídico do estado a posibilidade de que eh, unha nación da, que conforma estado como Cataluña, Euskadi e, e Galiza podan celebrar un referéndum de autodeterminación, ou, polo tanto decidir eh, que queren no seu futuro político despois eh, se si aquí vamos a plantear un referéndum de autodeterminación ou non evidentemente iso terá que analizaralo o BNG pero eh, partimos de o recoñecemento de que as situacións nas distintas nas distintas nacións do estado son diferentes e por tanto os pasos que temos que dar tamén en calquera delas teñen que contar con esas eh, diferencias, non? En Cataluña o Parlamento catalán aprobou por maioría pero ademais por unha imensa maioría, eh, a celebración dese referéndum, e esas mesmas condicións neste momento non se dan no Parlamento Galego, pero iso non quere decir que unha forza nacionalista non poida e non deba, sobre todo, defender o dereito dunha nación a decidir e a celebrar un, un, un referéndum de autodeterminación cando as circunstancias o aconsellen. Non? Usted lo decía, non se dan esas circunstancias no Parlamento de Galicia. Uste cree que no la non gallega... se dan as mismas que no Parlamento no, catalán. Indudablemente, claro, es evidente. evidentemente, hai outras mayorías. Eh, en la sociedad gallega, usted cree que hai unha maioría que, que reconocería Esa posibilidad. No, eu creo que no parlamento, se ¿Hay una reflite, no parlamento Galego se reflite a vontade de, de, da sociedade galega decir eh, a final é un reflexo deso pero non recoñecendo eu sendo consciente de que non estamos nas mismas condicións de Cataluña Por moitísimas razóns que non temos tempo dealizálas mm. en conxunto non pero mm, o nacionalismo catalán gobernou Cataluña durante moitísimos anos independentemente que fose unha forza política nacionalista de dereitas, pero era unha forza catalana e que despois hubo unha, eh, digamos, experiencia eh, curta en comparación con a catalana e que finalmente fai que nunhas circunstancias tamén de crisis política e económica no Estado esa población eh, se defina dunha maneira clara por forzas nacionalistas, neste caso, de esquerda e de dereitas, non? Uh -huh. e que se dé esa posibilidad no Parlamento catalán. Non só so que aspiramos a que Galiza este un día nesas condicións, traballamos nesa dirección, uh -huh. Bien, si le parece abrimos un turno de preguntas a mis colegas. Alfonso, por favor, adelante. Si, sí, eu quixera lle preguntar eh, por donde cree vostede que vai o futuro do BNG? Fago fágolle esta pregunta porque mm, vimos dunos días en que tanto desde o BNH como desde a AGE, se deixaron oír voces eh, nas que, bueno, pues, se apostaba por un certo entendimento eh, a curto ou medio prazo entre, entre ambas as formacións. Eh, de embargantes, houbo eh, un distanciamento, eh, bueno, digamos que resurdiron bellas feridas entre Paco Rodríguez e José Manuel Beiras, nas que, bueno, prácticamente se descalificaban mutuamente. Que opina deste, deste tema? É dicir, donde ve vosted o BNG nun futuro? Bueno, eu vexo o nacionalismo nunha situación que inevitablemente ten que recompoñer unha unidade. O dixen hai un ano na Asamblea de Ánimo do BNG e é que o nacionalismo galego está condenado a entenderse. Precisamente polas circunstancias que se dan na Galiza e o espacio co nacionalismo no seu conxunto ocupa. É dicir, eh, antes falábamos do Parlamento catalán e como hai forzas nacionalistas de dereitas, forzas nacionalistas de esquerda, que ocupan un espacio importante, eh, cada unha delas, eh, na sociedade catalana. Bueno, esa situación non se dá na Galiza, e por iso digo que eh, necesariamente o nacionalismo galego ten que entenderse. Eso non quere decir que cando hai unha brecha como a que se abriu nestes últimos anos se poida eh, eliminar, se poida eh, xuntar de golpe todo o que se foi rompendo, non? Pero, independentemente de feridas, e sobre todo das feridas que teñen algúns máis que outros, e como decía unha compañera, e moitos anos aquí éramos tantos feridos que iba a haber que abrir un, un hospital de campaña, decíamos así de, de broma, non? porque hai xente que se manifesta moi ferida, pero logo, claro, feridos aquí podemos estar eh, todos, outra cousa é como afrontamos as cousas, e sobre todo, como asumimos a responsabilidade non só con unha forza política, sino con un país. E desde o meu punto de vista, e no sentido da miña responsabilidade co país, eh, estamos obrigados a entendernos, estamos obrigados a superar eh, as feridas que poidamos ter, e ademais sendo conscientes de que ademais de sermos feridos, tamén algunha ferida teremos eh, feito, non? uns máis que outros, uns máis duras, máis fortes pero non hai ningún ferido que ao mesmo tempo non ferida tamén Mentre iso non se produce se me permites, Carla Mentre iso non se produce eh, que opina da figura eh, vamos, o BNG sempre se moveu pola bicefalia, igual co PNV decir, con un eh, portavoz nacional e con un candidato cre que esa eh, ese, esa, ese, digamos, esa dualidade debe superarse? O, o... Bueno, eso non foi sempre foi a partir, me parece que do ano 2007 non, 2007, non, 2003 creo que foi a partir do 2003 pero eh, é unha decisión que ten que tomar a Asamblea eh, neste momento eh, o PNV, por exemplo esa dualidade dase cando o PNV goberna non coincide o presidente o Lendakari non sí, sí, coincide sí. co Lendakari do, do partido Eh, en Galiza, neste momento, o Benigá non, non goberna, que, bueno, non teria por que ser eh, unha cousa eh, errada que coincidira eh, portavoz eh, político e portavoz eh, nacional do, do Venegá. pero, bueno, tampouco sería nada de raro se así eh, se considera oportuno que non coincidan as, as persoas, Vostede, persoas, vostede de que sería partidaria? De que houbera solamente un, digamos, un referente ou que, ou que siga vendo os dous? No momento actual teño que decir que non teño moi claro se si sería conveniente que só houbera un ou que houbera dos. Eu o que creo é que unha organización política ten que ter eh, máis voces na mesma dirección, pero que teñen que ser eh, máis voces, é dicir, non só pode estar centrado eh, nunha persoa o discurso e a imaxen de, da organización. Eso non significa que teña que haber portavoz político e portavoz nacional. Pode haber un portavoz político e nacional que coincidan, pero outras voces dentro desa de dirección do BNG que eh, tamén saian eh, eh, cara fora da, da organización. A mí isto me parece que sería bo non solamente para o BNG, sino para todos os políticos, independentemente incluso de que se tivese unha figura eh, tremendamente carismática, etc., que eu creo que nestes momentos é unha cuestión que non se dá novenega nin ni ninguna outra formación política. Non solamente é un momento na historia sí, sí. Da, da política que non se están a ver, eu diría que fora eses, eses digamos, líderes que están feitos desde o poder, como a señora Merkel ou así, non hai, non hai carisma nestes momentos en xeral. Por iso eu creo que temos que traballar na dirección de procurar eh, que eh, aparezan. No? E iso é xerando ilusión, é xerando a xente moza eh, disposición a dedicar o seu tempo a unha formación política e partindo desa base. De que tempo que se lle resta o ocio, resta aos amigos e se lle resta a familia. E que non é remunerado, ademais. Digo, porque hai unha campaña moi eh, contra os políticos e a maioría dos políticos institucionales non cobran ou cobran moito, e estamos falando sobre todo de, de concelleiros, pero que a maioría das persoas que traballan en política son aquelas que están dentro das organizacións políticas e non cobran, pagan Bueno, pero eso é casi ningún partido, non La militancia evidentemente no cobra. María, adelante, por favor. Eh, sí, usted ven a decir que evidentemente o, eh, o, reto que lle queda ahora o bloque é unha maior apertura nunha ¿no? sociedade, pero dase a casualidade que no recente congreso da UPG que forma conforma, digamos, o núcleo máis importante da súa formación política, houve como un retroceso precisamente nese ámbito, ou sea, un retroceso máis aos seus oríxenes, tanto no ámbito ideolóxico, eh, con unha aposta moi forte evidentemente polo independentismo e, tam, e, na, e ademais tamén polas cuestións puramente, digamos, de materia económica non de praxis económica e, Como van a conxugar esta necesidade que por unha parte teñen da esa apertura hacia a sociedade e por outra parte, sin embargo, cando o seu propio núcleo, de propia formación non parece que este pola labor Bueno, o PKI é un partido que se define política e ideolóxicamente de unha determinada maneira, entón, polo tanto, é lóxico que a, os seus acordos vayan na dirección da súa definición. Non? O sea, que eu aí eh, solamente o meu máximo respeto a esas decisións porque as que lle corresponden a ao partido en concreto. Pero non teñen non teñen importancia de, bueno, no terán a importancia que eles consideren oportuno e iso terá o seu reflexo no BNG e aí tamén a súa responsabilidade. Eu, a miña opinión é que está ben e me parece moi positivo que este país teña eh partidos políticos que se definan eh como partidos claramente de clase, por vou que haxa partidos desas características, non debe nunca faltar un partido desas características que poda, incluso desde o punto de vista da, da definición de independentismo, ser tamén claramente independentistas, pero iso non quere decir que non haxa unha organización que a propia UPEGA define como frente que confluyan diferentes posicións eh, político-ideolóxicas dentro de unha posición de soberanismo, pero o soberanismo pode ter diferentes matices. Un deles é o independentismo, non cabe duda, pero hai outras posibilidades e o BNG históricamente sempre defendiu eh, a defensa dun Estado plurinacional e que se recoñecera esa realidade eh, plurilingüística, plurihistórica e, polo tanto, eh, nesa dirección traballou sempre o BNG nesta Asamblea Nacional é a que ten que decidir se si vai a ir nunha, nunha línea eh confluyan diferentes posicións dentro evidentemente dunha determinadas dunas determinadas limitacións, tanto desde o punto de vista do nacionalismo e do entendemento do soberanismo como desde o punto de vista da esquerda, porque eu, así como digo que é necesario que haxa un partido de clase, tamén digo que este país necesita unha formación política que teña un planteixamento de esquerdas, pero tendo en conta que hai desde un posicionamento de esquerdas intereses máis salado que a clase traballadora salariada. Están os autónomos, están os comerciantes, pequenas empresas con cinco ou catro eh, traballadores, etc. e que temos intereses en cuestións non somente relacionadas coa identidade propia uh -huh. de Galiza, sino tamén eh, coincidencias co momento económico e social que vivimos. No? Ana, adelante está entendendo a militancia a necesidade de autofinanciarse logo da misiva enviada pola portavozía nacional para a aportación de cotas voluntarias de ata mil euros? Bueno, un matiz, primeiro, o BNG sempre se autofinanciou eh, a través das cotas dos militantes ou das aportacións dos cargos institucionais. Que pasa que, bueno, que neste sí, mom... momento a situación é crítica, E eh, a militancia entende este chamamento que fixo a dirección de apoiar eh, incrementando as súas aportacións. Outra cousa é a capacidade que poida ter a militancia de ser de unha maneira ou de outra. Non? Entenderse entende. Outra cousa é que poidas dentro de abano que, que se plantexa desde 50 euros a, a 1000 euros, e dai para arriba tamén, pero vamos, as posibilidades eh, da militancia son as que son cada un tamén según as súas, non? Ora, o Bloque Nacionalista Galego históricamente sempre tivo por parte da militancia unha xenerosidade elevada á hora de facer aportacións, non? E eu supoño que con eso conta esta dirección. Luís, adelante. Eh, interesado me insistir na, na política de alianzas, non? que creo que onde está un pouco tamén o miolo non? Do, do BNH cara ao futuro. Non? Ese cambio, digamos, estratégico na política de alianzas, sobre todo con, con RC, a Mayur, eh, en este momento, cre que isto pode supor convertir o BNG un pouco dependente da evolución da propia RC, se si cre que hai tecido en Galicia de abondo como para que poida ter un respaldo equivalente a RC. É unha segunda pregunta concatenada, digamos, se si é que isto alonxa un pouquinho máis a unidade do nacionalismo. Non? Bueno, eu, me, eu creo que na Asamblea Nacional é onde haberá que definir por onde ten que ir eh, a organización no futuro. Hasta agora, pois hai eh, unha dirección de alguna maneira provisional, porque a Asamblea é dentro de, dun mes, non? Pero eu creo que o que hai agora en relación con alianzas con a Mayur e con Esquerra son alianzas puntuais en aqueles asuntos que desde o punto de vista de cuestións relacionadas con a identidade ou os dereitos nacionais nos parecen oportunas. Non coincidimos sempre, Eh, quero dicir, eh, hai unha coincidencia, por exemplo, na presentación desta de proposición de lei porque nos partimos da base de, de defender o o dereito a decidir e, polo tanto, eso eh, é unha coincidencia pero hai cousas que presentes que era republicana e que nos non, non sempre asinamos. A propósito disto, tamén CIO defende o dereito a decidir, eran socios seus en Galeusk, é es dicir, está morta realmente esa, esa alineación, esa no, bueno, en, en, en relación concretamente con este caso que eu acabo de comentar, non asina o documento, pero sí xa manifestou o seu apoio, do mesmo xito como manifestou o PNV, non? É dicir, que eh, hai ocasións que se dan as circunstancias, pero realmente incluso cando funcionaba a galeguisca, cando funcionaba, incluso que había reunións eh de das tres forzas políticas, eh esas alianzas eh, pun eran puntuais tamén, quer es decir, estaban relacionadas con eses dereitos nacionais. Había en ocasións, concretamente no congreso, estando eu e non estando eu, es decir, cos compañeros que estiveron anteriormente, que había alianzas de tipo social, por exemplo, o tipo económico, que o millor non se facían, non alianzas, é dicir, posicionamentos comuns. Eh, na, na legislatura pasada, igual que, que nesta, pero na legislatura pasada, eh, en debates moi importantes que se deron, como a reforma da seguridade social ou a reforma laboral, e en este exactamente igual, E nos coincidimos en iniciativas eh, que presentamos incluso en algúns casos de maneira unitaria con Izquierda Unida e, en cambio, non coincidimos co voto de Conversencia e Unión. Eh, Conversencia e Unión votou eh, favorablemente a reforma da Seguridade Social e máis eh, a reforma laboral. PNV se astuvo e nos votamos en contra. É dicir que a eh, alianza con estas forzas políticas sempre foi eh, en, en cuestións relacionadas con a defensa de ese reconhecemento da plurinacionalidade do Estado, no? con as súas variantes lingüísticas, históricas, etc. Pero como se pon en marcha esa locomotora en Galicia no momento de que a que está en liña ascendente? Decir, que parece que hai unha maior conexión social en Galicia co partido de Beiras ou coa alianza de Beiras que, que nega, cómo se pone tampoco en marcha está, tampoco está claro que, que sea Veiras el peso fundamental de en lo esa, alianza, de esa, de esa ¿no? alianza lo digo por ¿no? lo digo por los resultados por las encuestas que dicen que Izquierda Unida sube sí, decía 5, ¿Cuál, 4, ser, cuál es la parte 5, de Veiras ¿no? y cuál es la parte de 5 más cuatro se falaba según que mirase de una manera no. aún un serían cinco otros cuatro pero bueno bueno efectivamente ahí <laughs> hay, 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 hay hay cuestiones que son difíciles de aclarar en un momento como este cuando la pregunta va ahí, en concreto a coalición, ¿no? Pero bueno, hai pode haber unha subida por parte da Izquierda Unida porque é unha subida a nivel estatal que se contempla, pero que a mí me consta que non vai a ser os mesmos niveis en Galiza porque aínda que o BNG non despuntou nesta enquisa, eh, si se mantén de unha determinada maneira que quere decirse que mantén un electorado, É dicir, que nun momento como este, e sobre todo eh, nunha coyuntura de debate interno como que estamos a dar, no? eh, que haxa eh, un voto que se mantén eh? e que garantiza o mesmo resultado que hai uns meses, pois eso significa que o BNG ten que tamén ten consideración esa base social que se mantén fiel á organización, non? Y a partir de ahí trabajar eh, para incrementarla. Y a mí me parece muy importante ese discurso de unidad de donacionalismo. Pero ¿cómo eso si era ilusión? <laughs> que era un poco a gasolina para esa locomotora. Ilusión. ¿Cómo? ¿Con qué? Con nuevas Mira, caras, con nuevos perfiles. Sí, eu creo que é necesario unha dirección de arriba a baixo, digo eu, desde a Dirección Nacional, Executiva Nacional, as comarcais, é dicir, donde se aporte un pouco de luz, luz, me refiero de, de, refletir, de refletir ánimo, ¿no? é dicir, que eh, se vayan unhas asambleas donde se poida animar a xente con ilusión, a veces a ilusión é simplemente unha actitud, y con esa actitud cambiar aquello que evidentemente está actuando de manera negativa. E, eh, eh, o que decía, era aquel entrenador que decía positivo, positivo? Era Reika, ¿no? no era, era Bangal, Bangal. Bangal, bangal. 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 Pues, sí, yo, positivo, positivo. Pues, sabía que Siempre atuade. positivo. Siempre, negativo. Siempre positivo, hubo, ¿no? Nunca negativo. Yo creo que hay, eh, además en un momento como este, eh, complicado para Venegao, que sería importante ese ánimo positivo, para transmitilo a militancia e que a militancia pudera eh, transmitilo tamén socialmente. Pero a ver, hai xente que tiña que xubilarse eh, eh, ou non, no Venega. No na dirección do Venega hai xente que tiña que xubilarse como o Papa ou non. Bueno, a verdade é que o Papa está a dar un exemplo inaudito dentro da Iglesia, no? pero eh, que, bueno, non sei se si un exemplo, porque haberá, saber, haberá que saber que hai detrás de todo isto. Pero, eh, home, eu creo que hai personas que independentemente de que non teñan un papel tan activo, porque creo que debe haber renovación de persoas ao frente da organización, creo que xubilarse non debería xubilarse ninguén desde o punto de vista de outro traballo político e da aportación á organización. Dar un paso atrás, me eh, conto. A xente nova é fundamental para tirar por un proxecto para o futuro, pero a sabiduría tamén está na xente na xente que xa temos uns aniños e unhas experiencias que xa tropezamos moitas veces con pedras e supemos erguernos, non? Eu creo que tamén se nos debe escoitar, pero non en primeira fila, Falaba, Alfonso, sí, Alfonso, sí, eu quería lle preguntar unha moi concretamente. Falaba vostede antes de que hai unha campaña contra os políticos. Non cree que os políticos poñen moito da súa parte para que haia unha campaña e máis que unha campaña contra bueno, eles. hai políticos, eh... políticos que poñen moito da súa parte. Hai políticos que poñen moito da súa parte e por culpa deses políticos que poñen tanto da súa parte, nos acabamos eh, sentindo avergonzados, eh, si non todos, casi todos, porque a veces eh E eu tardei moito en, en asumir eso de que tamén estaba dentro de los políticos. Eu, eh, te, me conhece de moitos anos no Parlamento Galego e eu, para mí, os políticos seguían sendo tamén Otros. outros, outros sí. que non era eu. De, de, todos modos. Pero, pero, pero tamén é necesario empezar a ter un discurso diferente. Primeiro, castigar como é preciso aqueles políticos que non están asumindo Unha responsabilidad que ademais socialmente tan necesaria e que ademais debe ter para cumplir realmente co papel que, que debe cumplir un político, debe ter unha vocación de servicio público, Pois pues, baqueles que non o cumplan. Pois o castigo correspondente, pero non... Pero, e o castigo no, pero, non, me, no me no, eh? pero non me refiro só ao caso Bárcenas, etcétera Refírome, por exemplo, a que os medios de comunicación esta, esta mesma semana, pois pues, eh, un xornal galego publica pues, a, as prerrogativas que teñen os, os deputados no Parlamento de Galicia, que son maiores no, no, no Parlamento Nacional, e xa non digamos na, no, no Parlamento Europeo, donde, bueno, con os salarios, é dicir, e prerrogativas, aparte de, de ter eh, percepcións libres de impostos, que vostedes sí. pois, dispoñen de, bueno, pois pues, eh, digamos, para viaxar de unha serie de comunidades que, outra, que outros cidadanes non teñen, eh, tecno, eh, tecnoloxía, acceso a teléfonos, eh, a eh, tabletas... Privilexios etcétera. varios. Privilexios varios. Inicio, Eu pregunto, ahora, ¿no? para, non cre, para que, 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 grave todo los, los non cre que, que veis. a xente pode ter a percepción, ou ten a percepción, de que son como unha casta privilexiada e, e que non son como o resto dos dos mortais, por así decirlo. A ver, eu creo que eh, en relación con iso tamén hai que diferenciar eh, a moita demagogia que se está facendo con ese asunto, porque hai cantidad de cousas que non corresponden á realidade. A mí me teñen chegado ao meu correo solicitudes de que reclamemos unha lei que aos diputados nos den non sei que, non sei quanto e non sei que, e resulta, o sea, que para equipararnos, por exemplo, o régimen da Seguridade Social, e eu acabei preguntando en que régimen estaba eu, porque é normal que eu recibo da Seguridade Social periódicamente a información que todos os cidadanos reciben, si non eu dudaría de que estaba no régimen xeral da Seguridade Social. É decir, isto foi algo que se estivo por aí dicindo, incluso por algún diputado, e mesmo desde, desde a propia tribuna do Pleno no Congreso, non? eh, tabletas, teléfonos, etc. A ver, eu son instrumentos de traballo, outra cousa que se lle de bom uso ou se lle de mal uso. Eu, en estes instrumentos, o único que os uso é para o meu traballo. E teño que recoñecer que eh, me facilita moitísimo o traballo. Ter un móvil que podas eh, mandar en calquer sitio onde estés un correo pois pues te facilita unha xilidade que non solamente ten que ver co, co Congreso, sino con ciudadanos que lle mandas información, etc. E fundas personas remisas non a cetalo, sino a utilizalo. Pero se recoñezo que ten... Eh, que facilita a vida. Logo, o, o tema... O tema dos viaxes e <coughs> viaxar en, en, en clase primeira ou business, como lle chamas. non? Bueno, eu eh, nunha ocasión quise encambiálo, o sea, pedindo o tema e me dicen que o sentían moito, pero entonces non me podían manter o precio. É dicir, que o precio, de acordo co o convenio que tengo o Congreso con as, con as aerolíneas, con tres concretamente, en Bisnelle sale moito máis barato que se si viaxamos en turista, porque é un convenio que está relacionado con aquelas plazas que menos usa a compañía. Entonces En a ese volumen, en ese exactamente. Bueno, pero non é por un número, é polo bueno, volumen pero, de contratación, ese volumen de contratación. Se si usted o fai con as bueno, a asentos é moito máis barato. A min dironme bueno, que non no, e vale. eu o que non podiera cargarlle o congreso. Vale. Un billete máis caro que adavese era o doble de caro do que Pero é por modificación otro. de billete, non Pero iso al... non é un problema dos deputados, en todo caso é a negociación, pero o que sei, querendo cambiar eso Mesa do Congreso. Eh, o que lle facía era cargarlle eh, o, o Congreso unha cantidade maior. E o tema de, de das, do que non se cotiza, eu non, ahora non sei como está o tema da nómina no Parlamento Galego, pero cando eu estaba... Igual non está pas, sujeto ao régimen. Igual que pasa... Non é o mesmo eh, régimen no Parlamento de Galicia, eh? No, no, no es el eh, general, Eu cando no? estaba no Parlamento de Galiza, eh as, as dietas cotizaban a partir da cantidad de que limitaba tanto Estatuto Traballadores e eh hai un límite para as dietas e a partir de ese límite que se exceda, eso cotiza, pero eso, eu digo porque escoitei esa esa noticia e e a mincha digo, no Parlamento de Galiza as dietas cotizaban a partir do límite que estipulaba o Estatuto dos Traballadores. Pero non, non, bueno. non crei que hai un contraste aí, é dicir, aos cidadáns que, que, que se axusten o máximo posible e, e, os, e os diputados viven a ver, eu de outra entendo. maneira. E, e, posiblemente eu faga a persona menos indicada porque me consta que, polo menos antes, os diputados do BNK parte do, do que perciben o destinan o, o partido e, a parte de iso, bueno, pues, vostede pasa por ser unha das persoas máis activas naquela casa, non parlamentariamente falando. Pero hai unha diferencia sustancial é de dicir, pídeselle aos cidadáns eh, que apreten o cinto e, sin embargo, os diputados pois, viven noutro, noutro mundo. Non? A ver, eu non estou en contra de que nun momento como este se reduza os salarios diputados os deputados se lle reduciu o salario de acordo ao mismo dos funcionarios. Os salarios Pero, e as prerrogativas, moitas das prerrogativas. Eu entendo que se lle pode reducir máis na medida en que o salario dos deputados é maior que o dos eh, funcionarios, polo tanto, eses porcentaxes que se lle baixaron pois poden ser maiores para para os diputados. Ora, o tema das dietas ven sendo o mesmo, e, e as dietas por a pernotación, fundamentalmente a pernotación, e entón aí hai unha cantidade que a partir de iso cotiza ou non. Eu entendo que é máis lóxico que se reduza o salario en xeral, incluídas a reducción das cuantías das dietas, a establecer unha diferenciación na cotización do RPF entre a dieta que compra, cobra un diputado que a que cobra un traballador, porque a, a dieta no que eu coñezo está establecida de acordo que se establece no Estatuto dos Traballadores. No que eu coñezo, Ahora, sí que son favorables a que se reduzcan los salarios de los diputados. Bueno, nos quedamos, señora Fernández Dávila, con eso. No tenemos ya más tiempo. Muchísimas gracias por aceptar nuestra invitación y responder a nuestras preguntas. Muy buenas noches. Gracias, gracias. No se vayan ustedes, hacemos una pequeña pausa y volvemos en dos minutos con el resto de la actualidad de la jornada. Hasta ahora mismo. Gracias.